programa ofrecido por... Te preguntas qué se esconde dentro del sabor de cada uno de nuestros productos. Dentro hay mar, tierra y más de 30 años de experiencia que, combinados con tecnologías emergentes y procesos de mejora continua, permitirán afrontar los retos de un futuro próximo. Además, contamos con un equipo multidisciplinar de I+D que trabaja día a día en la elaboración de nuevos productos con el objetivo de garantizar la máxima calidad. Un compromiso avalado por nuestro comité científico y los más exigentes estándares internacionales. Somos una empresa en crecimiento con consolidada presencia en más de 30 países en todo el mundo, cuyos orígenes están ligados a la conservación y gestión responsable de los recursos naturales. Es por ello que centramos todo el esfuerzo en certificar nuestro modelo de sostenibilidad. El proyecto Personas, premiado como Mejor Práctica RSC en 2019, nace de la certeza de que en cada producto que fabricamos está la fiel contribución de cada una de las personas que lo hacen posible. Y ahora que ya sabes lo que hay dentro de nuestros sabores, disfrútalos en familia con Ibercook Fun Food. Haz una pausa en el trabajo y relájate con alguna de las propuestas culinarias de nuestra gama Natural. O saboréalos en la mesa de un restaurante con Ibercook Food Service y una puesta de sol frente al mar. Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño criomacerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos. Empezamos unha nova edición de Falemos e analizaremos hoxe a política municipal de tres concellos importantes, turísticos, un é capital e os outros están aí loitando.
Entre eles estaremos coa portavoz do Bloque Nacionalista Galego do Concello de Marín, Lucía Santos, para analizar, lóxicamente, toda a situación e todo o que depara neste Concello das Rías Baixas. Estaremos tamén coa portavoz do Partido Popular no Concello de Muros, esa alcaldesa hasta o pasado mes de maio, donde ganou as eleccións, pero non goberna, Inés Monteagudo, con ela estaremos despois de analizar a situación política, económica, social e turística do Concello capitalino dende ese punto de vista turístico que é Sanxenxo, co seu alcalde, con Telmo Martín. Moi boa noite, benvido, como estamos? Moitas gracias, moi ben, boa noite. Bueno, Sanxenxo noticia, pero é noticia estos días, esta semana, principalmente, como está vivindo esta situación política que temos a nivel do Estado? Vivindo, bueno, pois como un español máis, non? Eu creo que, bueno, a mí me gustaría máis que creo, non? Que penso así, ademais, que eu creo que os veciños de Sanxenxo, os veciños de Galicia, de España en general, saben distinguir perfectamente o que é un goberno que fai gestión a un goberno, pois eso, que fai golpes de efecto, propaganda, como está sendo o caso, non? Eu creo que temos a suerte de que creo que moitos españoles saben distinguir eso perfectamente, polo tanto estou tranquilo, eso é, non estou nada preocupado. Me gustaría que eso, que foran uns gobernos de España máis de gestión, que non de tanta propaganda, pero bueno, ben, nada, como están vivindo moitos españoles, como está vivindo usted, como están vivindo todos un pouco estupefactos do que pasou onte, e os que temos xa pois unha edad, e que empezamos na política coa transición española e vivimos moitos momentos, pois bueno, pois pero, afortunadamente, eu creo que a maioría dos españoles pensa o que estou pensando eu, que saber a distinción entre propaganda e gestión. O que pasa é que cada vez hai máis división, máis bloques, máis confrontación, máis enfrentamento, non? Pero todo volverá ao seu sitio, non se preocupe usted que volverá a todo o seu sitio. España é un país que ten unha democracia consolidada, unha marcaza forte, o povo é soberano e sabrá perfectamente cando toque de o que ten que facer, non? Para que as cousas volvan onde teñen que volver, non? Que se cumpla, señor Martín. Quinta legislatura emocionante, non? Polo menos no momento de recibir o bastón de mando, non? Sí, vai facer un ano ahora de que esta legislatura que comenzou no 2023, pois bueno, vai a ir un ano lá, é moi contento, é moi satisfeito, por dous motivos basicamente, non? Por o equipo que fomos capaces de formar entre todos e que teño ahora mesmo ao frente na gestión no Concello de Sanxenxo, e polo que percibo na calle de os veciños de todo o que estamos a facer. Non estamos con un montón de proxectos, estamos transformando Sanxenxo día a día. Sanxenxo, eu dicía agora ao principio, é a capital do turismo en Galicia, e eu creo que iso en base a dous motivos fundamentales. Un é, creo, ao mellor ou menos, pero é verdade, a xestión que se fai desde o Concello, e o outro é toda a aposta, todo o que están facendo, e o esforzo, como traballan a profesionalidade do sector todo privado, que é o que está levando a Sanxenxo a estos niveles, non? Entonces, cando as dúas partes, digamos, van na mesma dirección, pois ocurren estas cousas, de que as cousas van ben, que temos un paro rondando o 7%, ahora nos meses de inverno, que eso é impensable fai anos, e, polo tanto, estamos contentos. Entón, eu creo que sí, que a xente que está satisfeita, cometemos errores, que somos humanos, como calquera cousa, pero eu estou moi contento de como están marchando os temas, e lle podo garantizar a usted que esta legislatura, que, bueno, este mandato que quedan 3 anos máis, dentro de 3 anos, Sanxenxo, a xente vai no valorar moi positivamente, tanto os que nos votaron como os que nos votaron, estou convencidísimo. Iso é, digamos que o santo grial, non? Porque, en definitiva, cando un goberna, ten que gobernar para todos, non? Para os que votaron e para os que non. Ainda que vostede refrendou maioría absoluta, con 10, Partido Popular, Partido Socialista 4 e BNG 3, non? Pero hai que gobernar para todos son veciños, non? Sí, pero ti, cando hai unhas eleccións, hasta a noite electoral, pois perteneces a un partido político e te puxo como candidato e tal. No momento que eres, outra vez colle o bastón de mando, como dicía usted ao principio, debeste a todos. O partido queda a un lado, estar nunhas siglas, estar nese paraguas que estamos na democracia, todos, prácticamente todos os alcaldes, a gran maioría, cada vez hai menos alcaldes independentes, todos están nun partido político. Eu lle agradezco a todos porque
hai que recordar aquí unha cousa que é moi importante, sobre todo nestes días, sin políticos, sin persoas, sin concellales e sin alcaldes non hai democracia, hai dictadura, iso ten que quedar moi claro, sea do color político que sea, pero o que quería dicir eu é que ti cando colle o bastón de manto, erlos alcalde neste caso, 18.000 veciños de Sanxenxo. É o que te debes, voten, a quen voten, lóxicamente, o que dicía eu é que sei que hai algunha xente que non nos votou, e estou convencido que dentro de 4 anos, ou de 3 anos, voten a quen voten, van a estar contentos coa xestión que fixemos nos ao frente do Concello. Pois eso será para todos os veciños de Sanxenxo, pero tamén para Galicia, porque en definitiva... Tamén para Galicia. Todo isto, claro, e para España. E para España, sí, por suposto. Todo progreso é importante para todos, non? Non, eu digo porque neste caso na Deputación de Pontevedra e na Xunta de Galicia goberna o mesmo color político que pertenezco eu moi honrado, que é o Partido Popular. Entonces, o que quero dicir é que Alfonso Rueda, presidente da Xunta, cunha gran vitoria que se fixo agora en febreiro, o 8 de febreiro, pois quer dicir que nos puxo deberes a todos e tal, e Sanxenxo pasou con nota todos os deberes, e polo tanto agora hai que recoller os beneficios dese traballo, dese esforzo que fixemos. Eu digo que é verdade, entón Sanxenxo sigue crecendo, pero co apoio da Xunta e co apoio da Diputación tamén, non? Seguro que o presidente lle chega este mensaxe. Ai, pois que é bom que lle chegue. Claro, ademais el, desde en Pontevedra se nos ve moito. Pero eu creo que ele está orgulloso de como está, de o que se fixo Sanxenxo nos últimos anos, como está Sanxenxo, e eu me consta que cando el sale fora de Galicia lle falan de todo en xeral, pero tamén lle falan de Sanxenxo, e iso é unha boa noticia, e teno sempre en conta, ten que apoiar a todos os concellos de Galicia, a mí non me importa cando se invirte noutro concello do Salnés, eu benvido porque todo é bo para o Salnés, a nós quero que nos corresponda o que nos corresponde por dereito a nós, e punto. A mancomunidade olvidouselle que tamén está do mesmo lado. É verdade, a mancomunidade, bueno, a mancomunidade, sí, ademais, sí, un alcalde, sí, non se me olvidou, a mancomunidade tamén é moi necesaria, o que pasa é que eu creo que a mancomunidade chega o momento que temos que facer algo máis. As mancomunidades, cando se crearon, se aglutinaron varios concellos, neste caso 9 concellos que somos da comarca do Salnés, eu creo que hai servicios que se podían prestar para todos os concellos, non é? E non se fixe no seu momento, xa na outra anterior etapa miña de alcalde xa eu dicía sempre de que tiñamos que ir a cousas conxuntas porque abaratamos os costos e non ten sentido, por exemplo, o servizo da basura, o tema da agua, hai certos temas que deberían de ser todos mancomunados e hai que traballar nesa línea, non? Eu creo que David Castro o vai a facer agora neste mandato que ten, que foi elixido agora fai pouco tempo, e o que digo é que na mancomunidade pódense facer máis cousas, e vos non ten sentido que xa non é, a veces é culpa nosa, mire, non ten sentido que a agua non coste no Salnés para todo o mundo casi igual, non ten sentido que xa unha diferencia tal, claro, porque a agua ven ao do río Umia, no caso noso, ven do río Leres de Pontevedra no río Umia, e non ten sentido que xa distintos precios cun tema tan importante como é da agua, non é iso, temos que facer todo exactamente, e outras cousas máis, pero bueno. Vostede que é emprendedor e aparte político desde hai tempo, bueno, emprendedor, empresario. Bueno, no seu momento. Non é empresario ahora? Gracias a meu tío e meu pai, estou convencido que non sería empresario tampouco, que me dou a sigue sendo empresario, non? Sigue sendo empresario. Bueno, sí, algúns empleados temos, por lo tanto debe ser... Sí. Que novas oportunidades se presentan para esta legislatura dentro da paisaxe, da gastronomía ou do patrimonio, tendo en conta que Sanxenxo, moi boa parte do seu territorio, é Rede Natura, CEPA, LIC, Ramsar, que son figuras vinculadas co medio ambiente, non? Pois, afortunadamente, hai moitas persoas de España e de fora de España que son turistas por dicirlo así, medioambientales, por dicir algo, non? Que lle gusta a naturaleza. Claro. E nós o que estamos a facer últimamente, poñer en valor todo o que temos, os 43 km cuadrados que ten Sanxenxo, poñenos en valor. Hai que ter en conta que vimos fai moito tempo xa traballando no tema do que son as praias, temos 17 bandeiras azuis, pero teño que reconocer aquí varias cousas. A primeira, por exemplo, é que Sanxenxo, xunto con Cangas, é o único concello da provincia de Pontevedra que está bañado por 2 rías.
neste caso nós somos Cangas e Pontevedra, a Ría de Pontevedra e a Ría de Vigo, no noso caso é a Ría de Pontevedra e a Ría de Arousa. Bueno, pois a Ría de Arousa foi a gran abandonada, non? Entonces temos que traballar máis na línea en recuperar e poñer en valor todo o que é fachada marítima norte, por decirlo así, que vai desde Dena, desde o Concello de Meña hasta o Grove, toda a fachada hacia a Lanzada. Estamos empezando ahora con unha reforma outra vez da Tilleira, vamos a empezar a senda, unha senda que ten aproximadamente 250 metros, pero que vamos a empezar a condicionar próximamente, e queremos chegar neste mandato prácticamente ao final da revolta. Non vai a ser complicado por tema que son terreos privados, tenos que ceder, non me gustaría chegar a temas de expropiacións por dos motivos, porque é un gorro todo, eu creo que non vai haber ningún problema. Que pasa? Que a veces hai algunhas persoas que non queren colaborar e non se fai, pero dicía eso. E despois estamos tendo unha cousa que estamos facendo sendeiros todos no interior. Nós temos unha campiña moi bonita, toda a zona de Dorrón, por exemplo, que fixemos, está tendo un éxito moi grande, e poñer en valor todo eso veñe moi ben ao turismo que ven a Sanxenxo, porque Sanxenxo tivemos unha cousa fai 2 anos que empezamos co lema de Sanxenxo 365 días diferentes, e é verdade, hai moitas persoas que non buscan sol e playa. Correcto. Eu comprendo que cando buscas sol e playa e te está chovendo, pues enfadas, te marchas. Gastronomía. Bueno, pues agora falamos da gastronomía. E eso non é nada bo, porque o que ten un hotel ou ten un hostal, oye, pois lle preocupa que teña, pois eso, os traballadores, claro, que todo. Entón, nós queremos é alargar a temporada para que os hoteles abran máis tempo, para xerar máis emprego, porque ao final do que se trate de que o turismo ten que ser máis calidad de vida para os veciños que viven no teu concello, non pode ser que sea só calidad de vida para os que nos veñen a visitar. En esa línea estamos traballando. Referente á gastronomía, pois eu teño que dicir que a veces... Me gustaría antes de bueno, porque entre outras cousas teña 7 rutas ou sendas con bandeiras tamén azules, non? Sí, tamén temos sendo, pero eu teño que dicir unha cousa, pero que non sea senda, tú podes pasear por calquer pista, por calquer camiño, por calquer carretera. Pero mellor cando está planificado. Cando están indicadas, sí, é verdad, cando están indicadas e tal. Sí, pero aí temos un camiño largo que recorrer inda para facer, digamos, publicitar todo eso, non? Entonces, o que estamos a facer é poñendo todo a punto, e no seu momento faremos seguramente unha guía importante para poñer máis en valor que as conozca máis público, pero estamos centrados noutros temas, o sea, por exemplo, o tema da fachada marítima que hiceu da Ría de Arousa é moi importante, para non ser un tema moi engorroso que leva moito tempo. Pois veña, dedíquelle un par de minutiños. No, pero para explicarle aos veciños, principalmente, a Ría de Arousa no seu momento habíamos adquirido a Tilleira, o que se chama Tilleira, reformamos todo aquilo. A Ría de Arousa ten un tema moi importante, bueno, aparte do tema todo de pesca que ten ali, que é unha zona boa para pescar, ten o tema dos páxaros. Entonces temos un acordo con eles, co Seo Pirlei, que é unha asociación moi importante para todo o tema dos páxaros, sobre todo. E toda esa zona de aí ten unha riqueza inmensa. Eu estou convencido que moitas persoas que nos están vendo agora recordan que antes a zona da Lanzada e tal, pois viñan un montón de páxaros que veñen de África, pasaron a notas migratorias que tal, e eso, hai un turismo e hai un mundo aí moi importante. Estamos traballando nesa línea. Contempladores, fotógrafos... Exactamente, estamos traballando nesa línea, non? Pero noutra línea que dicía vostede de tal, Sanxenxo é bonito que quer punto que te poñas. Tú vas a Nantes a Boezas e posta ali, sin haber ninguna senda ni nada. Pero as sendas tamén axudan non só a que veña máis turismo a Sanxenxo, tamén a deslocalizar, a mover a economía nas aldeas, nas parroquias, no rural, non? Que sí. Bueno, temos que un pouco estar aí atentos, porque para que Sanxenxo já temos... A ver, en Sanxenxo temos 17.000 vivendas, vale? Das cales están ocupadas máis ou menos con xente censada 6.000. Hai 11.000 vivendas de segunda residencia. Xa hai moitas persoas que veñen a pasar aquí pois uns meses e tal, porque van teletraballo, teñen e tal, e eso nos ven para a economía, porque oye, van a un restaurante, compran un supermercado, botan gasolina na gasolinera, etcétera, non? Pero tamén é verdad que temos, creo que deben de ser ahora máis ou menos 2.700 vivendas de uso turístico, e por eso dicía eu que xa no rural hai vivendas tamén de uso turístico, o sea que
A nós o que nos interesa é que Sanxenxo sea a ciudad única, que os 43 km cuadrados estés onde estés disfrutando, non? E para iso, pois, estamos mellorando o que é o tema do saneamento todo, o tema do abastecemento de agua, o alumbrado, vamos a empezar por ano 25, temos que cambiar todo o alumbrado a temos 7.800 puntos de luz e temos que aforrar, pagamos máis de 1 millón de euros ao ano solamente de alumbrado público, que temos que mellorar, bueno, hai unha serie de cousas que hai que embellecer, digamos, todo, pero estamos traballando nesa línea de que Sanxenxo, estés onde estés, te sintas a gusto, non dá igual que estés no centro da playa de Silgar, como que estés nunha esquina de Nantes, aí mirando, contemplando a paisaxe, non é bonito todos os lugares. Xa que estamos neste... Entonces, sí, perdón. Claro, hai moitas personas que veñen a Sanxenxo e van a Sanxenxo a Porto Novo e non conocen nada máis. Eso é un problema que temos que solucionar. É exactamente que a xente conozca a nosa campiña, que conozca o noso interior, que conozca as parroquias, etc. Estamos vendo. E iso é un tema que onde iba a entrar eu, o temos que facer a través tamén da gastronomía. Eu teño que dicir, por exemplo, que hai un concello que no seu momento estaba prohibido e que triunfa, que é Meaño, co tema dos furanchos. Tu vas a Covas, e nos furanchos é un atractivo turístico e hai moitísimas persoas de Sanxenxo que veñen no verán aos furanchos de Covas. Eu non estou dicindo que se fagan furanchos en Sanxenxo, pero estou dicindo que a gastronomía atrae moitísimo a moita xente e ao mesmo tempo é a segunda motivación turística. Claro, a primeira é paisaxe, o clima e todo eso que leva, pero a segunda motivación para facer turismo é a gastronomía, onde se coma ben. E diso, si despois dicimos, por encima, cos meses de R, cando se dá mellor marisco das nosas rías, pois que mellor que veña no meses de inverno aquí, non? Por suposto, claro. Pero eu teño que dicir que Sanxenxo temos que mellorar o tema da gastronomía no aspecto de que, bueno, estamos intentando, eu sei que é un esforzo, pero os restaurantes temos que buscar a maneira de que ten que haber sempre algún restaurante aberto calquer día do ano. E a veces ocorre que non hai os que debería de haber, ao mellor, temos que traballar, non? Aí temos unha pequena... Que quere conseguir co Centro Gastronómico das Rías Baixas no Pazo de Quintán? Bueno, en primeiro lugar, é un patrimonio arquitectónico que é impresionante o Pazo de Quintán. Fixemos unha rehabilitación aí moi importante, con 1,5% que nos deran naquele momento, que estaba na Pastor de ministra de Fomento. Fixos unha obra, ahora estamos coa última fase que é facer unha especie de edificio pequeno para máis ou menos 150, 180 personas para facer ali pois eventos, presentación de produtos, etc. E chamámoslle un museo gastronómico das Rías Baixas porque queremos poñer en valor todo, desde un tomate que se cultiva aquí, ou unha cebola, hasta pois un marisco, un peixe ou unha carne ou tal de aquí que temos na zona, e presentarlo ali, as conservas, entón que sea pois unha especie de eso, de presentación, de poñer a valor os produtos todos depois de zona nosa das Rías Baixas, non hai ningún en Galicia. Correcto. E creo que é un acerto facer eso. En principio, eso creouse, o Pazo de Quintán se adquirira para facer unha especie de sala dun museo para poñer en valor todo o que é o tema do nacimento da lanzada, pero eso acordouse daquela coa presidenta Carmen da Silva, que era mellor que fixera o propio museo en Pontevedra e facer o que é un museo no propio yacimento. A mí pareceme ben. Bueno, falamos deso, pero antes do museo do posible museo, do museo do xacemento arqueolóxico, pero antes, como estamos falando de gastronomía, vostede tamén pretende crear unha escola de turismo e hostelería na antigua escola de Vilalonga? Sí, no, bueno, e iso vendría hai un acordo coa Xunta. Claro, e ademais vendría é un dos temas laborales que ten hoxe o sector turístico, que está cada vez máis encima da mesa, non? Exactamente, sí, agora explico eso en dúas versións. Unha, nós fixemos no seu momento co conselleiro Román Rodríguez de Educación, bueno, que sigue sendo ahora tamén, fixéramos un acordo de facer unha formación dual, vale, entre privado e público, para a formación de persoas, tanto para a sala, para a cociña, camareros, etc. Non? E se está facendo ahora mesmo en Sanxenxo, nun hotel que nos cederon para facer todo este curso. Creo que hai agora 22 ou 24 alumnos. E o que fixemos é no Colexio Cruceiro, o edificio que está mellor, o antigo Colexio de Villalonga, é pedir fondos europeos que nos concederon, e vamos facer unha reforma que casi son 3 millóns de euros para facer aí o que é unha escola de hostelería xa un poquinho máis, un poquinho máis grande, e a mellor é dotada con todos o equipamento que tenha que ter,
para que, bueno, para que os chavales e as mulleres e os homes que queiran que tal, que fagan, que aprendan e que se metan neste sector que é tan necesario, e que eu vexo que se queixan moitísimos restaurantes, hoteles de que non teñen persoal. Eu creo que iso vai a marcar tamén un antes e despois no tema. Pero teño que dicir que o que había que facer a ustedes os medios de comunicación e un pouco había que loitar. Eu diseño algunha produtora que ven a falar comigo a veces porque por unha película, unha serie ou tal, que se veñen a pedir por fondos ou espacios. E dixen, estamos dispostos a que un día a ver se facedes que o protagonismo de unha película, dunha serie, algo que sea un camareiro que non sea un cociñeiro, porque vexo que en todas as teles de España os cociñeiros están todos xa postos e con programas con programas, pero o camareiro non vexo a nadie protagonista. E o que nos fan falta son camareiros, que fai falta de todo. Enólogos e cociñeiros. Sí, esos están todos, esos xa teñen, pero entón temos que ir a apoiar o sector que é os de camareiros, que creo que fan falta moitos, é un oficio moi digno, un oficio moi necesario, e poñelo máis en valor. Eu estou a ver se podemos facer algo para que a xente pois anime máis a traballar neste sector, que eu creo que é un sector que non está valorado suficientemente o que lle corresponde a nós nun concello turístico como o noso. Eu creo que é moi necesario, e por tanto nós facemos desde o concello todo o que podemos, pero se pode facer máis, que nos lo digan, que estamos dispostos. O xacemento arqueolóxico da Lanzada, como está a día de hoxe e que pretende que quere conseguir? Non, eu que pretendo é que aí na Lanzada, pois o que queremos é toda esa zona que é a nosa xoia da Coruña, desde onde está a rotonda, que é onde divide o Ayuntamento do Gróbeco de Sanxenxo, hasta a altura, ao pasar a playa de Foxos, toda esa fachada marítima, poñela en valor, coidada, mirala, tratala, independentemente quen sean os propietarios dos terrenos, se públicos, se privados, se un particular, se un tal, é igual, pero eso hai que poñelo en valor, hai que coidalo. Aí está medio libro da historia de Galicia, por lo tanto, o que nos corresponde é ás administracións todas, a Diputación, a Xunta, o Estado español, pois poñernos todos de acordo para dunha vez por todas poñer eso en valor e coidala. A mí gustaríame que se fixeran moitas cousas, se as estuvo a punto de facer un tema importante, que non sei porque despois non se fixo, que é a carretera da Lanzada, por exemplo, que se traslade en deber estar por diante do colexo que este pola parte de atrás, por onde está o campo de fútbol, para recuperar moito máis a duna, todo eso, pero eu a ver que pasa. Estamos traballando nesa línea, pero non me corresponde só a min, porque eso corresponde a todas as administracións. Neste ano ten que haber movimientos. Como están os acuerdos, as negociacións cos comuneiros de Noalla? Non, nada, os comuneiros de Noalla, cando chaman por algún problema que teñen tratas de resolver, a referente ao tema está o Monte da Lanzada, sí. Non importa, non é importante os terrenos de quen sean, agora está pendiente unha sentencia para ver de que son os terreos que máis dá a Lanzada de todos. E, polo tanto, o que hai que facer é eso, coidala, mimala, e facer o que sea necesario para poñela en valor e que sea un beneficio para nós e para o noso futuro. E nas praias, aínda que xa falamos delas, pero mantemento, como están a día de hoxe? Xa estamos, en canto pase estes días, xa estamos... Pois están os concelleiros. Mantemento, limpeza e mellora tamén. Mellora, sí, está a Grandeza como conselleiro de Turismo, e Iago Torres como conselleiro de Servicio e Medio Ambiente, preparando todo o tema, hai que poñelas a punto. É verdad que houve uns temporales moi grandes, e hai praias como a de Areas, praias como a de Lavapanos, tamén en Pragueira hai algún desperfecto, digamos, a de Canelas, hai desperfectos que lle correspondería facelo a costas, pero entendo que tal é como está todo, que vamos a ter que facer nós. Eles solamente nos dan os permisos e esperemos poder actuar durante o mes de maio ou xuño para poñelas a punto. Sanxenxo vai a ter as praias sempre a punto para que os turistas non hai ningún problema. O único problema que hai, que cada vez é máis complicado, estamos traballando tamén nelo, é de que temos que tratar de sacar os coches de encima dos areais. Eso temos que buscar fórmulas, estamos traballando no tema. Zonas de aparcamento, transporte público no Brán, a ver se conseguimos, estamos aí negociando. Traballando co tema. Toma un traguiño Sí. Esta agua é do Salnés, Eso espero. É milagreira, Se dicen antes de Umia, dolerse, nada aquí. Isto, que quería dicir eu, é que o transporte, por exemplo, público sería moi bo para nós, zonas de playas, e non solamente para ir ás praias, senón para os traballadores que ao chegar non teñen onde aparcar e teñen que madrugar moito máis ou mellor, ou salir moito antes para o traballo, perden tempo estar coa súa familia, e ao mellor, pois, estamos traballando nelo, a ver se durante o mes de maio podemos ter alguna boa noticia.
Bueno, fáleme do paso soterráneo para transformar a Rúa de Madrid no entorno da Praza de Abastos, que permita soterrar o tráfico rodado por aí. Pero vamos a ver, aquí vou explicar xa que me fai a pregunta. A Praza de Abastos de Sanxo, o antigo mercado, estamos coa primeira fase que se trata, digamos, por decirlo así, da obra sucia, que é o que vai todo debaixo terra. Vai haber un aparcamento que é corto, de 38 plazas, pero é necesario para dar servicio ao mercado, ao mercado, ao propio, bueno, a xente que vai ali a comprar ao mercado. Entonces, cando me preguntan, por que fai un paso soterrado aí? Pero isto é que me dicían ao principio, facémolo paso porque é necesario para entrar no parking. Entonces, como están as calles, a calle Constitución está pendiente, a mellor maneira que redactaron os técnicos foi de facer un paso. De paso que vas ao parking, pois podes salir tamén para diante. Pero tamén podes entrar no parking se ves de Dorrón, ou de Bordóns, ou de Pontevedra, se ves, ou de Pollo, onde veñas, podes te meter no parking, dar volta dentro, e marchas outra vez para lá. Por lo tanto, dá unha facilidade para esa zona toda sin ter que meter os coches do centro de Sanxenxo, non? Conseguimos que coa Xunta de Galicia se podemos salir do Porto e na calle Cesteiros xirar á izquierda na calle Progreso cos semáforos, e eso está todo moi ben. E agora o curioso é que agora nos piden de que a ver se podemos alargar o paso inferior que chegue xa ao pasar ao cine onde estaba antigo dentro do cine Rías Baixas e que chegue ao final da rotonda, pero como queren eso, que queda máis bonito. O sea, fai 6 meses puxeronme, vou dicir a parir con perdón, criticábame, agora pídeme que sea máis largo, non? Bueno, está ben, está ben. Isto, non, é unha obra que queríamos que estuvera terminada a primeira fase no Bran, pero vai ser imposible, porque a verdade é que hubo unhas choivas terribles, eso todo o mundo sabe, e vai a ser moi complicado. É unha obra que, oye, que ten que facerse con moita cautela porque hai edificios ao lado, e, bueno, terminarse, cando haxa que terminarla, procuraremos que o Bran este facendo o menos daño posible a obra esa, pero, bueno, non me preocupa. Estamos traballando para... A plaza marcará un antes e un despois, non? Eu creo que sí, pero, bueno, eu aí estou tranquilo e tal, porque sei que vai ser, como dice... Cantos pisos vai levar? Son 5 alturas. Non, aí vai haber, no sótano, na primeira planta está o mercado, na segunda tamén está o mercado interior, para facer os mercados, que son ahora modernos, que podes comprar un peixe, un marisco ali na cousa, e con celería, tomalo aí arriba, e cosa e tal. E depois quedan 3 plantas máis, que unha planta queremos que sea, unha planta vai a ser casi seguro para un tema relacionado coa muller, todo cociña, co que é os servicios sociales, e tal, e 2 plantas, son aulas de estudio tan demandantes e biblioteca municipal, e pois arriba de todo na terraza vai ver como, bueno, pois como un bar pequeno, unha cousa que se sacará unha explotación, porque vai ter unhas vistas moi bonitas hacia toda a bocana da ría, e, bueno, é nada, hai que facer os temas sostenibles, non? Que hai que pagar os gastos de mantenimiento, e aunque non pagues o edificio, porque verá, bueno, aí a Xunta xa nos dou 1 millón de euros, esta obra que estamos facendo son casi 2,5 millóns, 1 millón veu da Xunta, agora faltan uns 4,5 millóns para rematar o que obra, estamos negociando coas administracións. Nun aniño estará rematado eso, ano que ven? Non, máis. O que é esta primeira fase, si, ten que estar a final deste ano, pero vai nos levar 3 anos rematar o que é unha obra de 4,5 millóns de euros, é unha obra que, a ver se a temos para 2, 3 anos antes non se pode terminar, non. A Praza do Mar, eso é... Que é a Praza do Mar? Se fixe a primeira fase, houve un concurso de ideas, un oráculo famoso, nós o que dixemos foi, cando fixemos o concurso de ideas, o que buscamos desde o goberno local é de que aí houbera un elemento onde se puderan facer actividades, facer eventos, sin ter que andar alquilando constantemente carpas, e ao mesmo tempo que fora un edificio que fora atractivo para que as persoas queiran vir a velo tamén, non? É como moitos que hai en moitos sitios que tal. Entonces, temos que acometer eso, estamos ahora traballando co tema, porque o Porto de Sanxenxo eu creo que vai a facer nestes próximos 3 anos, ao mellor unha inversión que rondará os 20 millóns de euros, e van vir todo de cartos privados, sí. A Xunta, afortunadamente, eu xa lle agradecín ao presidente, dou uns 20 anos máis de concesión, e nós con esa concesión vamos a recaudar cartos das persoas que teñen os locales comerciales, as plazas de aparcamento e as plazas de amarre dos barcos, e iso todo pois vai a supoñer unha cantidad, pois pode rondar os 20 millóns de euros, que hai que invertilos no propio Porto, e iso temos que facer nos próximos 3 anos. Como ve esa obra ao final? Que dé unha foto, non toda a foto, pero non faga un vídeo, pero dé unha foto. Non, pois vai a ver, a Praza do Mar vai a estar completamente distinta, pero sigue sendo un espacio aberto para poder facer aí as festas, facer aí cousas, e vai a ter un elemento que é un bráculo, que é un edificio que é aberto todo,
solamente con techo, é que ten máis ou menos 2.500 metros cuadrados, 50 por 50, vale, aí vas a poder facer moitas cousas, leva unha altura que se un día queres facer aí dentro, pois eu que sei, pois un partido de tenis nunha pista que se pon móvil, un concierto tal, pois que se poida facer, e cousas destas, non? E despois a zona toda de capitanía, que agora ten uns tellados todos de tella e tal, pois modernizalo un pouco aquilo foron obra que se empezara por daquela maneira, cando eu collín o Concello no ano 99, pois tuveran moitos problemas, porque é unha obra que se empezou sin licencia e tal, houve que facer moitas cousas aí, e o que queremos sacar esas cubertas e facer arriba, pois unhas terrazas, poñeros o máis bonito, e darlle un entorno máis, e que siga sendo, pois agora mesmo pero que sea o mellor porto deportivo de España, non o máis grande, pero sí o mellor porto deportivo de España, onde todas as persoas que teñen barco, pois que lle apetezca estar aí, pois un fin de semana, un día, ou un mes, ou todos os días, vamos. Canto axuda que veña e que sea sido Juan Carlos I? Pero que me está falando para a promoción, pero do Porto ou do Rei? Do Rei. Canto axuda que o Rei veña a Sanxenxo, o Rei, que este é impagable todo, vamos a ver, sería impensable que o Concello se puxera a pagar, unha campaña non pode ser impagable, é impagable, eu sei que isto dito así, pois agora aquí nunha entrevista, pois parece unha cousa tal, é impagable, e non é solamente eso, senón é que a nivel internacional, non local, sino internacional. Pero que a xente moitas veces non se sabe tal, pero bueno, eu sei que tal. Depois a cantidad de persoas que veñen a visitar o Rei, a saludalo aquí de outros puntos, e a veces non vou dicir ahora aquí porque temos tal, pero ven un personaje que bueno, que vai a algún sitio e fan caixa de verdade neses sitios, ou persoas que contratan, etc. O sea, genera tamén riqueza, eso, verdad? Entón, nos estamos moi agradecidos co Rei Juan Carlos, que siga vindo aquí, ojalá viva moitos años, a pena é que non viva aquí, dicióme, xa digo eu, de broma digo eu moitas veces, señor, pero, joder, en vez de estar en Abu Dhabi a 50 graus a veces, que tal, pero eu tuve unha oportunidade de estar lá con el, é verdade que vives nun sitio que está ben, pero é digamos que, pues eu non vou dicir que é unha cárcel aquilo, pero non ten nada que ver con Sanxenxo, non é el. E o pulo que lle dá todas as actividades, todas as probas, os campeonatos de mar que se celebraron este fin de semana hubo. Eso tamén, sí, no, que nos ven moi ben a Sanxenxo. Tuvemos suerte, porque fíjate que se o Rei chega a ter outro tipo de deporte que fora tal, pues estábamos perdidos, xa non viría aquí, eu estou convencido que ven, polo trato da xente, por a ría que lle encanta navegar aí, porque cando me conta que conoce todo eso de cando veu facer bueno, cando estuvo na Escola Naval en Marín, non? Sí, e o fillo tamén, despois o fillo. E despois o fillo tamén, bueno, e agora terá que vir a princesa Leonor, non? Digo eu que virá, a Leonor terá que vir aquí tamén a Sanxenxo, seguramente. Espero que pase a tomar unha copa algún día pola movida de Sanxenxo tamén, non? A ver se ven co abuelo. Coincidirán. A ver se ven co abuelo. Bueno, nos quedan un montón de cousas, pero con vostede é moi fácil falar de Sanxenxo porque o vive, porque transmite esa emotividade en todas as cousas. Nos queda moita parte de parroquias. Deme unha pinceladiña en parroquias, centro de saúde a remodelación ou a ampliación, mellor dito, do centro de saúde de Baltar en Portonovo, pero de un minutiño polas parroquias, porque senón parece que... As parroquias, en todas as parroquias estamos comentando obras ahora mismo, sobre todo son obras de abastecemento, de asfalto de pistas, ou mellorar o alumbrado, en algún caso... ¿Saneamento está todo completo? Non está completo, xa temos como 700 casas que non teñen saneamento, pero pero durante este ano é parte do que ven nos primeiros 6 meses, temos un problema, xa tiñan que estar feito ahora un tema importante de obras, pero a veces... é unha pena, non? Porque é complicado. A veces tens que pasar unha tubería por unha leira dun veciño e non che autorizan, ao mellor temos un caso ahora, non? Que os señores que tiñan unha leira iban nos deixar pasar faleceu a nai e agora quedaron 5 irmáns e 3 están de acordo, 2 non e tal, e se líos todos mentes os temas federeiros. Entonces o problema que temos no saneamento a veces é que non conseguimos os terreos para executar as obras, non, pero eu espero que durante todo este ano e nos primeiros semestres do que ven a ninguna casa lle falte saneamento. Se lle falta algunha casa de saneamento é porque está nunha escotar moi baixa, teñen que facer bombeo eles, claro, tú non podes meter unha tubería a 5 ou 6 metros de profundidade para dar distribución a casa e levala tal, eu sinto, pero bueno. E iso é no rural, temos tal, despois hai unha cousa no rural, eu quero aproveitar tamén para dicilo, porque me gusta ser a veces non políticamente correcto, pero que hai que dicilo, o sea, gastamos un montón de cartos en andar limpiando os camiños, desbrozando e tal.
está ben que divorcemos o que é público, ou unha fachada na cuneta frente a unha finca que ten usted. Pero se ten unha finca que ten as silvas encima do camiño, entón ten que usted limpiar a fachada. Eso é que pedir a xente un pouco máis de colaboración, hora de que traten ben o seu patrimonio. Se ten unha finca, coida, tela que te limpia, eu xa me encargarei de limpiar o que é a parte pública, pero a parte do usted ten que limpiar usted, non? Eu pediría un pequeno esforzo a todas as persoas, porque non está ben, non? Mire, hai moitos países europeos que tes a obligación no urbano de limpiar o tramo da fachada do edificio e coidalo e que non che teña nadie un accidente, está unha baldosa mal, que és tío responsable. Eu xa non pido tanto, non? Non, de momento non. Eu xa non pido tanto, sí, pero é que os cartos públicos parece que son de todos e que non, son de todos. Entón, hai que cuidarlo máis que os cartos privados, sabe? E a veces non lle damos importancia a esas cousas, non? Podíamos falar máis temas. Claro. Pero ten que vir máis por aquí. Bueno, pero teñen que invitar. Inviten ustedes. Bueno, estaba... Pero en calquer caso digo unha cousa, o sea, Sanxenxo está nun momento, ahora eu creo que, por decirlo así, dulce, temos cousas que facer, eu sinto que a veces hai cousas que non podemos cumplir con algún veciño, temos que mellorar a gestión, eu non estou en contra de que exista tanta burocracia, non pode que se tarde para dar unha licencia a ver tempo de máis, e quere reparar a súa casa e tardamos e tal. Hai que ir a San Caetano e protestar, Temos cousas que mellorar, Bueno, iso é outra cousa que eu non estou de acordo, que a cantidad de informes que se piden para un tema tal a veces é excesivo, non sei, pero bueno, temos que mellorar un pouco todo e teñe que facilitar a vida aos veciños e aos empresarios, teñe que facilitar as cousas. E se non cumples, entón sí que tens que pagar as consecuencias, con sanción ou que sea, pero non poden pagar xusto por pecadores. Pinta ben o ano, estamos en Galicia desde o punto de vista turístico, está batendo récords en todos os sentidos, salimos despois de deixamos a pandemia, deixamos todas as complicacións, este ano pinta ben. Démonos conta todos que a vida é moi importante, que hai que disfrutala con sentidiño. Nós aquí temos un tema moi importante que é o microclima que temos, non solamente as asexos, non toda a comarca temos un microclima, e as persoas cando van por aí xa non queren ter 40 graus constantemente e tal, queren estar en climas máis amables como o noso, tanto no verán como no inverno. Bueno, vexo que teñen moita pesa, que teñen moitos alcaldes ou portavoces aquí. No, é que temos un tempo para cada un. Bueno, moi ben, pero usted mesmo me pregunta, eu non creo que me enrollara tanto. No, é culpa miña. Bueno, culpa non é de nadie, é culpa do momento. Señor Martín, en un minuto, diga o que vostede queira ou que eu non lle preguntei, ou remarque algo do que dixo. No, o que estou dicindo é que Sanxenxo é un lugar, o que pasa é que eu aquí estou falando para persoas que eu creo que casi todas as persoas que nos están vendo conocen Sanxenxo, non? Bueno, os de Ribeira, Muros... Os de Ribeira, Ribeira é un bo lugar tamén, e Muros tamén é un bo lugar. Son bons lugares todos, non? Marín... Todos, sí, en Marín tamén. Teño unha moi boa alcaldesa en Marín, por certo. O que quero dicir eu é que eu invito a calquera persoa que veña a Sanxenxo que verá que se ben vai a repetir outra vez, non? Nós o que estamos facendo é deso, de que as persoas que viven en Sanxenxo que se sintan a gusto, traballar por elas, facilitarlle as cousas, por eso dicía que a veces non cumplimos, que tamén a min eu me mordo das uñas porque non me gusta non cumplir coa xente, pero a veces non podes porque o tema burocrático en España está demasiado, non sei, hai demasiada burocracia. Me vou contar unha cousa nada máis. Un día era Alberto Núñez Feijóo, presidente da Xunta, antes de marchar para Madrid, e entón parou en Sanxenxo, estuvemos aí falando un momento e dixo, oye, que me dicen que tardan moito en dar a licencia, eu veño de Portugal e li dan a licencia nunha semana, e dixen eu, pero é culpa túa, presidente. Por que culpa miña? Porque me pides 40 informes sectoriales de patrimonio, de Aguas de Galicia, de industria, de medio ambiente, paisajista, non sei que. Ao final, hai que coordinar todo isto, non é culpa tanto do Concello. Por eso digo que a administración local, e só para terminar, remato, en España fai falta a segunda transición, que hai que darlle máis protagonismo aos concellos acompañado de máis financiación. E mellor nos iría a todos. Señor Martín, un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha vindeira ocasión, moitas gracias, moi boa noite, moita suerte. Gracias a ustedes, moitísimas gracias. Nos vamos a publicidade, damando os patrocinadores, recibimos a Inés Monteagudo, portavoz do Partido Popular no Concello de Muros, non a perdan hasta ahora mismo. Programa ofrecido por
que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, albariño 100%, de Viña Almirante. De novo, estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Inés Monteagudo, que é portavoz do Partido Popular no Concello de Muros, exalcaldesa hasta maio, hasta xuño, cando se tomou o relevo. Moi boa noite, benvida, Inés, como estamos? Boa noite, moitas gracias por convidarme. Bueno, o Partido Popular en Muros, volvemos a maio do ano pasado, empezamos aí un pouquiño. Como valora o feito? O Partido Popular en Muros gana as eleccións, pero non pode gobernar, non? Sí, bueno, a verdade é que quedamos por 13 votos, faltounos o sexto concelleiro, que igual pois as cousas serían de outra maneira, pero, bueno, sabíamos que se non quitábamos maioría iba a ser moi difícil gobernar, porque xa a anterior legislatura gobernamos en minoría e foi complicada de sacar adiante, coa pandemia, coa situación, coa situación que tiña o Concello. Entonces, bueno, falamos, por suposto, con todos os grupos, porque hai que falar, hai que dialogar. Estamos aquí para buscar o ben común e actuar en interés dos veciños, pero, bueno, era moi complicado chegar a un acordo con ningún dos grupos. Usted tocoulle gobernar do 19 ao 23. Como topou o Concello e como o deixou? Se pode facer unha foto así pequena. Bueno, encontramos unha situación moi difícil. O Concello levaba bastantes anos xa de abandono, de desidia, pois, con decirte que nós tuvemos que executar, por exemplo, o plan de obras e servicios, as obras que estaban desde o ano 17, sin facer. E había unha problemática laboral moi importante, pois había como unhas 60 demandas de traballadores en riba da mesa, e a situación económica pois levaba sin aprobarse un orzamento desde o ano 2015, que fora o último que se aprobara, e a dinámica plenaria era realmente insoportable. Contaba con o apoio do Partido Socialista, de Caridad González? Bueno, contamos con un apoio que negociamos con eles, por suposto, e que non foi gratis, evidentemente. Bueno, recollíamos algunhas das súas propostas e con eso, pois, negociando, conseguimos sacar adiante asuntos como os plans de obras e servicios, por exemplo, que necesitan unha maioría do pleno ou polo menos unha abstención pola súa parte, e os orzamentos, que foi un tema moi importante. Neses 4 anos, dos cales, bueno, realmente foi media legislatura, porque 2 anos pois os pasamos en pandemia prácticamente, como toda a nación e como todo o mundo, pois nunha situación complicada e con as prioridades claras de atención a veciños e, bueno, a colectivos de xente máis desfavorecida. Pois a verdade é que fixemos de todo, desde repartir os deberes dos rapaces das escolas hasta
hasta ter que sacar a basura da xente maior ou irlle a levar os medicamentos, pois ese período foi, bueno, moi intenso. Aínda así, pois, bueno, como che digo, creo que a situación quedou moi estabilizada, conseguimos aprobar un orzamento, conseguimos facer a OPE extraordinaria de estabilización do personal, conseguimos sacar 7 pos adiante, prácticamente todos, hasta o do 23, deixamos a mitad das obras feitas. Conseguimos, ademais, pois, aprobar proxectos moi importantes que se están executando en parte agora, e creo que a situación nada tiña que ver a ningún nivel, ademais, ca que nos atopamos. E que valoración fai agora destes 9 meses de nova legislatura? Bueno, pois mira, nestes 9 meses creo que levamos 12 plenos e creo que o máis trascendental deses 12 plenos foi a dimisión do número 2 da candidatura do BNG, que xa dimitiu despois do primeiro pleno ordinario, e o resto, bueno, pois foron cuestións de, bueno, ir adaptando a administración electrónica, o pos este ano, que vai prácticamente todo a gasto corrente, e a outra obra que desexamos tamén feita, bueno, proxectada, que é a continuación da humanización da Rúa Real, e o resto, pois, incorporación de crédito para gastar. E nada máis, non houve nada máis, non houve máis xestión por parte do grupo de goberno. Para este ano todavía non hai orzamentos aprobados, non? Non, levan pois, xa meses anunciando que están traballando en eles, pero de momento non vimos ni siquiera borrador. Como é a relación, ou como ve vostede a relación BNG, PSOE e Moros? Bueno, é unha relación de simbiosis necesaria, quero decir, saben que teñen que estar xuntos para poder gobernar. Non sei se é fácil o trato entre eles ou non o é, aparentemente non, porque, sobre todo porque insisten moito en decir no pleno que se entenden a pesar das súas discrepancias, pero é unha relación, bueno, pois puramente interesada. Non sei, me temo que non priorizan os intereses do Concello máis que os seus propios dos seus grupos. Pero é distinta a relación entre a señora Lago e a señora González co que había con anterior, axúdeme, María Xosé... Bueno, María Xosé Alfonso gobernou minoría, con os votos do PSOE para a alcaldía, pero con unha situación de acoso e derribo ao longo do resto da legislatura por parte de quen lle votou e quen a puxo aí, que foi o PSOE, con a súa responsabilidade, que se olvida moitas veces deso, pero eso está aí. En aquel momento o portavoz do Bloque era outra persoa. Na legislatura pasada non era unha relación especialmente cordial a que tiñan, tampouco, pero bueno, eu, como cando presidía o Concello, pois sempre procurei que, sobre todo, se gardaran as formas por respeto aos veciños, que merecen ese respeto e que merecen que nos estemos ali para traballar e para buscar o mellor para o noso Concello e non nos dediquemos, bueno, pois a insultos de carácter personal nin a ese acoso que na nada conduce, máis que as situacións que estamos vivindo agora a nivel nacional, e creo que en eses 4 anos se conseguiu ese respeto e esa institucionalización do que é o pleno da corporación. E, bueno, agora, pois, se toma as cousas un pouco máis a cachondeo, digamos. Pero o único que nos din nos plenos é que agora gobernan eles e que eles son os que teñen que decidir as cousas, e nos dicimos, efectivamente, gobernades vos, pero tendes que escoitarnos, porque nós estamos aquí en representación dun número moi importante dos veciños, que foi o 40% dos votantes. Entonces, creo que merecemos unha consideración sobre as cuestións que planteamos, que ademais suelen ser sempre cuestións, bueno, pois,
que inciden nas preocupacións e nas necesidades do noso concello. Señora Monteagudo, que necesita Muros e que ofrece Muros a empresas, a comerciantes, a turistas, a visitantes? Muros necesita industria, necesita, ahora mismo, Muros efectivamente ten un sector, unha afluencia turística moi potente, está en un sitio moi visitado, con un turismo importante, se fixa un esforzo moi importante no que o procurar alternativas distintas ao turismo tradicional, pois coa posta en marcha do Camiño de Santiago, con outras iniciativas dese carácter que pretendían diversificar un pouco, desestacionalizar o que é o turismo de verán. Muros é un sitio encantador, un pueblo precioso, dos máis bonitos de Galicia, o máis. Necesita atención ao seu casco, que ao final é a xoia do noso concello, pero hai moito abandono, hai moitas casas abandonadas, nós puxemos en marcha dúas convocatorias para axudas para a rehabilitación do casco, que aí quedaron, sospeito que non se está facendo unha boa difusión desas convocatorias, nin se está animando a xente, nin se lle está facilitando acceder a elas, o cual vai ser un problema para o Concello, porque eses cartos están aí, quer decir, é un pago anticipado, o Concello xa ten o diñeiro para iso, e como non se execute, pois vai haber que devolvelo. Nós estábamos traballando bastante. Ten a cifra memorizada? Pois sei que un dos programas eran sobre 300.000 euros e eses cartos están depositados na conta. Nos, cando chegamos, estas son unhas convocatorias que son anuales, que por parte fruto de convenios entre o Ministerio e a Xunta. Nos, cando chegamos, xa existían estas convocatorias, pero había un problema serio de que nunca ese diñeiro estaba nas contas, pero nunca se incorporará a contabilidade do Concello. Entón, houve que facer bastantes filigranas para incorporalo, para poder executalo e para poder poñelo a disposición dos veciños. De feito, eu creo que nos 6 meses que estuvemos o ano pasado, pois, así de memoria che digo, máis ou menos aprobamos unhas 12 licencias de obra coa intención de que de accederan a esas axudas, porque eran moitas obras no casco, e incluso obras menores poden acceder tamén a esas axudas, pero agora preguntei en varias ocasións, nos dixeron que sí, que iban a poñer en marcha urbanismo e que iban a dar unha especial relevancia, pero o certo é verdade é que nos vemos as xuntas de goberno local, as resolucións que se adoptan e referente a este tema de urbanismo, pois hai moi pouquiño material, hai moi pouquiñas licencias, se moven moi pouco no Concello. Eso é importante non só desde o punto de vista de comercio, sino dos propios veciños, non? E do propio valor patrimonial que teñen os cascos. Claro, porque as vivendas do casco moitas están deshabitadas e se están arruinando, e é certo que hai unha problemática grave, pero a nivel de todos os cascos históricos, con temas de propiedade, con temas de cumprimento de normativas, con heredeiros. Pero sí, de propietarios, porque son varios heredeiros. Logo, pois hai cousas que hai que pelear por elas, porque hai xente que quere poñer placas solares e non pode. Hai que buscar fórmulas para tratar de compatibilizar as distintas normativas e de conservar o encanto do casco, pero hai que traballar, claro, hai que traballar. Tamén é verdad que o Departamento de Urbanismo se xubilou, estando nos, o último ano, se xubilou un dos aparelladores que estaba e que necesita máis personal, pero, tampouco se fai nada a ese respecto. Non sei se van a recurrir, como en tantas outras cousas que están recurrindo, a contratacións externas, que, entendo que aí, pois, o que son os sindicatos e a mesa de personal ter algo que decir, porque se está recurrindo a moita contratación externa para cubrir postos que son postos laborales. Como temos a día de hoxe, como está o tema do saneamento por parroquias e en todo e no Concello, tendo en conta o problema que supón para a ría, pero tamén para o impacto que ten no turismo? Nós fixemos un investimento, pois creo que sobre 1,5 millón de euros en obras de saneamento. O certo é que Muros hai moitos anos que ten saneamento, pero é un saneamento xa bastante antigo e que ademais
adoleceu durante moitos anos de falta de mantemento. Entonces, ten un problema grave de conductividade, quer dicir que entra moitísima agua dulce, vale? Que incrementa os costes porque se está bombeando agua dulce, todo eso. Entonces, un dos problemas que quixemos afrontar, que foi, bueno, nos temos todas as praias con calidade excelente, excepto a da Praia da Virxen, que está catalogada como Praia C e non apta para o baño. Entonces, fixemos un investimento moi importante en toda a conca do río Valdexería, que é o que vai a dar a esa praia, e do Rego do Queimado. Se fixo saneamento, se sustituiu toda a conducción do río Valdexería, que estaba rota e estaba vertendo por moitos sitios, se aramañou, se reconduciu todo o que era o parque empresarial, que estaba vertendo directamente ao río, se fixeron moitas cuestións, bueno, cara a Valdexería, cara arriba, para tratar, porque lóxicamente son procesos que tes que ir facendo por fases, porque, bueno, faz a separativa na primeira parte, pero sigue entrando agua dulce da parte de arriba, entón, bueno, hai que ir, son investimentos moi potentes, e son obras caras, moi complicadas, porque moitas discurren en zona de costas, e conseguir os permisos de costas, pois foi moi complicado, e hai que ir, bueno, traballar, continuando eses procesos, porque non é fácil facelo todo dunha vez, porque o investimento é imposible. Despois se fixo unha obra tamén importante de investimento na parroquia da Velleira, que era que carecía absolutamente de saneamento. Se fixo unha primeira e unha segunda fases para facer o que son as condicións xerais que van pola estrada, vale? Para tratar, bueno, a partir de aí, pois de ir recollendo pois o que cara arriba, pois todas as vivendas que están na parte de arriba. Esa obra tampouco, bueno, sabemos nada de si se vai a continuar ou non se vai a continuar. Despois, en parroquias máis ailladas, onde era moi complicado e moi caro o sistema de bombeos, o que fixemos foi facer fosas sépticas comunitarias, vale? Para 25 ou 30 vivendas, 20 vivendas, lugares, bueno, que pola súa orografía era moi caro e moi complicado levar a rede de saneamento. Entonces optamos por esa fórmula, sobre na zona de Torea, que era, digamos, que está máis arriba, máis alonxada, que hai moitas concas que saltar, co cal había que facer moitos bombeos, pois optamos pola fórmula de fosas sépticas veciñais, digamos, comunitarias. O que ocurre é que todo isto requiere un mantemento. En Muros hai, pois, 15 estacións de bombeo. Se ti non as mantés, non estás constantemente encima delas, limpándoas, desatascándoas, bueno, poñendo a maquinaria a punto, pois te encontras con problemas de vertidos que xa se están encontrando con eles, pois porque non... E iso que eu recordo ben que cando... Unha das cousas que lle dixen a nova alcaldesa foi tes que estar moi pendiente do saneamento, é unha problemática que lle tes que dedicar recursos personales e económicos, porque hai que estar encima dela continuamente, os bombeos dan moitos problemas, son bombeos vellos en algúns casos, inda que se foron cambiando e renovando os motores e os pozos, pois, bueno, dan problemas, se saturan moito, que zonas en temporadas que hai moitas chuvias, porque entra moita agua dulce, e tens que ter xente exclusivamente dedicada a isto, porque todos os bombeos hai que revisalos todas as semanas. Nos tiñamos un programa feito con todo un planning de todas as cousas que había que facer, pois cada mes había que facer isto, cada 6 meses isto, e, bueno, aí quedou, porque o que estamos vendo é que se están producindo vertidos. Bueno, que pasa coas carrilanas e co festival? Bueno, as carrilanas é a Festa de Interés Turístico Nacional, conseguiron ademais ese calificación estándonos no Concello, e creo que é un orgullo para o Concello ter unha festa destas características. Bueno, eles teñen un conflicto porque consideran que hai un conflicto de intereses entre a Concelleira de Cultura no seu labor como concelleira, na súa profesión. Eu non entro en esa cuestión, pero sí que creo que si eles o creen,
o que ten que haber desde o Concello unha intermediación, e unha intermediación que ten que facer a alcaldesa, evidentemente, que non fai. Entonces, bueno, non sei... É un evento importante para Galicia e para, Hombre, lógicamente, creo que en Galicia hai 10 festas de interés turístico nacional, o sea que, bueno, non é unha cousa menor. Atrae moito público, leva ahora mismo, xa desde hai uns cuantos anos, pois un festival de música, ademais un festival de música en galego, gratuito, que é dos poucos que hai xa en Galicia, e creo que merecen outra consideración, porque organizar un evento desas características non é cousa fácil, nin barata, nin que se faga así nun momento. Entonces, non ten noticias de que haxa, digamos que... Bueno, nós insistimos, levamos de feito a pleno unha proposta de declaración, pois para que, pedindo a intermediación da alcaldesa para que falara fixera unha labor que entendo que lle corresponde a ela, que é o que non ten que facer, porque se ela non é capaz de facer eso, pois bueno, se non é capaz de falar cas asociacións que fan eventos desas características, nada máis que para salir na foto con eles, pois, en fin. E creo que, ademais, non era unha cousa imposible de solucionar. Eu sei o que faría eu. Ela, pois, o que fixo foi lavarse as mans, dicir que non se vai meter en eso e que fagan o que quieran. E me parece unha actitude bastante frívola por parte da alcaldesa e por parte da concelleira. Digamos que o turismo pinta ben en Galicia, supoño que tamén para Muros. Que está facendo o Concello ou que debe de facer o Concello para apoiar non só o turismo, sino tamén, digamos, que as asociacións de comerciantes e o pequeno comercio, tanto no casco como no... Mira, o turismo é, como che dicía antes, é un factor económico moi importante e hasta social, incluso demográfico, no que é o noso Concello. Por unha parte, dá de comer a moita xente, vale? E por outra parte, non se pode morrer de éxito, quero decir, Muros é un concello pequeno, cos servicios limitados e ten que saber hasta onde. Eu tiña unha máxima que sempre lle decía a nosa técnica de turismo, é dicir, non se pode promocionar lo que non se pode visitar, vale? Entonces, ti tes que promocionar o que é asequible para facer para o concello. Nós aí, cando estivemos na alcaldía, dentro do que é o plan de sustentabilidade turística destino Ría Muros Noia, fixemos unha aposta importante para rehabilitar e acondicionar toda o que é a área do Ancoradoiro, que é un dos destinos de praia principales do noso concello, xunto con San Francisco. Tiñamos un proxecto moi interesante para rematar o que é o paseo peatonal que vai desde Muros hasta Louro, que falta un trozo que, bueno, tiñamos xa o proxecto e as vías de financiación para facelo. Deixamos un proxecto, unha memoria valorada e un proxecto, bueno, casi apalabrado a financiamento entre Turismo e a Diputación para facer unha oficina de acollida para o peregrino, que además aproveitábamos para rehabilitar un patrimonio pois moi importante que está ali na Virxen do Camiño, que é propiedade municipal, pero de todo eso, pois, non hai. Como están as playas? Están sendo limpiadas, arranxadas, melloradas? Bueno, outro día escoitaba a portavoz socialista que decía que sí, que as playas estiveron maravillosas, pero que choveu moito. Eu trasladei no último pleno múltiples queixas que me fixeron chegar veciños, que os días de sol que houve justamente despois da Semana Santa, de que os camiños, as playas non sabía como estaban porque foron incapaces de chegar, porque os camiños estaban completamente, os accesos estaban completamente invadidos de maleza. Entonces non sei como están as playas, porque, bueno, casi era, pois sobre todo de parroquias, de sitios, playas máis pequenas, nos que a xente me decía, pero que quixemos baixar con rapaces e que lle chegan as silvas pola cara. Entonces non é posible chegar. As playas tamén sei que non abriron as duchas e todo iso, porque tamén me chegaron
pois queixas, bueno, sobre todo da zona da área maior, que na que sí que hai xente todo ano, porque hai unha zona de surfismo onde hai surfistas todo ano, houve aí atrás, estes días atrás, un pequeno campeonato local, e se me queixaban tamén de que, bueno, de que non teñan auga nas duchas e que non, bueno, fixeron un montaxe importante cando foi do tema dos peles, pero bueno. Bueno, señora Monteagudo, estamos, bueno, o tempo aquí corre máis que fora. E hai moitos temas para falar, pero temos que ir rematando. Remate que queira decir, remarcar do que dixo ou algo novo, ou falando un pouquiño que nos quedaron, por exemplo, falar das parroquias, das instalacións deportivas, culturais, educativas e tal. Non sei, remate vostede co que queira. Hai moitas cousas que, claro, que necesitan atención. Tamén me gustaría mencionar, porque sei que outro día o comentastes ca, bueno, entrevista que eu vin, sí, de que se queixaban de que a Xunta non fixo investimentos en muros. Parece que eu xa yo dixen algunha vez, tanto a alcaldesa como a portavoz socialista, que vos non sei onde vivides, porque a Xunta gastou casi 3 millóns de euros en facer renovar completamente o Colexio Ramón de Artaza, que era un edificio do ano 74, cumple 50 anos, fixo unha remodelación integral do Instituto de Fontexería de Muros, que nós insistimos moito porque consideramos que a educación e ter unhas boas instalacións para os nosos rapaces é unha das prioridades que temos que ter como goberno. Se fixo un investimento que se está executando agora mesmo, por iso me sorprendía que dixera que non gastaban un peso en muros. No centro sociocomunitario se está facendo unha rehabilitación integral do edificio. Bueno, a Xunta financia evidentemente pues, o GES, o SAF e cantos servicios hai cofinancia, bueno, junto con outras administracións. Entonces digo, bueno, pero non sei onde vive esta xente ou que o que ve, porque non parece que vexan as cousas que hai no noso concello. A min sorpréndeme en moitas ocasións algunha das cousas que din, bueno, unha porque é como un adanismo de que todo de repente todo parece que se inventou todo onte. Os problemas do concello son problemas graves e hai que tratar de buscar solucións entre todos. Hai algúns temas como o de saneamento que nós estamos dispostos a chegar a acordos, levamos meses pedindo que se faga un investimento en Esteiro, que deixamos os proxectos feitos, 2 concretamente, que afectan a saneamento e afectan as playas. É unha zona importante de marisqueo agora e nos tememos de que isto vai aí seguir empeorando porque non están actuando. Doña Inés Monteagudo, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima, moi boa noite e moita sorte. Gracias, boa noite. Nos vamos a publicidade da man dos amigos e copatrocinadores. Volvemos, recibimos e saludamos a Lucía Santos, a portavoz do partido Bloque Nacionalista Galego de Marín, para analizar toda a situación política e económica deste concello. Así que non o perdan, hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, Xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño criomacerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo.
Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e con equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Continuamos e lle damos a boa noite a benvida a Lucía Santos, portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Marín. Moi boa noite, benvida. Moi boa noite. Moitísimas grazas polo convite para poder asistir a este programa. Bueno, un placer. Unha honra que veñan por aquí e que analicemos a situación de Marín. Podemos empezar con un pequeno balance de estos casi 9 meses de legislatura. Que balance fai vostede? Pois o balance desta nova legislatura, lamentablemente, temos que dicir que é negativo. Negativo pola falta de xestións que leva facendo o Grupo Municipal do Partido Popular, por esa falta de iniciativa para levar adiante os proxectos tan necesarios para transformar Marín. E no que se refire ao traballo municipal do Bloque Nacionalista Galego, aí pois facemos un balance moi positivo, xa que dende o minuto 1 estamos traballando, trasladando iniciativas pois que xa recollíamos no noso programa electoral e facendo ademais unha oposición positiva, necesaria, que axude a transformar Marín e a levar adiante esas necesidades que vemos que son as oportunas, que son as propostas que Marín e que a veciñanza precisa e que ademais nos reclama. Bueno, comentábamos un poquinho en privado que vostede estuvo a anterior legislatura do 19-23 solo como concelleira do BNG no Concello de Marín, pero dende maio do ano pasado conta con 3 compañeros máis, son 4. Sí. Partido Popular 12, PSOE 5 e BNG 4. Como valora este resultado das eleccións municipais de maio cos veciños de Marín para vostede e para o Bloque? Pois tremendamente positivo. A verdade é que na legislatura pasada, aínda que tiña un equipo de traballo detrás miña que me apoiaba, que me respaldaba e que era un traballo en conxunto, en equipo, si é certo que agora a situación pois cambiou totalmente ao 100%. Somos ademais un grupo moi cohesionado, que traballamos pois de xeito moi constructivo, en equipo totalmente, con responsabilidade e que estamos levando adiante pois as propostas que presentábamos á veciñanza no noso programa electoral. Intentamos dende a oposición, que decía, pois facer un traballo construtivo e responsable, levar esas propostas para que poidan sair adiante. Por desgraza, nos estamos atopando con un muro do non do Partido Popular que nestes meses pois leva rexeitando iniciativas interesantes, pero por responsabilidade seguiremos traballando, xa que temos pois un número de veciños e veciñas que así nos quiso que estiveramos ali. Xa que estamos neste punto, como valora a saída e o abandono de José Souto? Pois é unha pena cando se dan estas circunstancias. Si é certo que o compañeiro José Souto pois non se soubo adaptar ao traballo en equipo, que por outra banda considero que un ano pois non é o suficiente para aprender a traballar en equipo, en colectivo, como así traballamos e como fai calquer organización política. Unha persoa cando ven pois de fora do mundo político
pode atoparse pois, cunha situación que non controla ou que non lle resulte familiar. De todas maneiras, pois este tempo de traballo do compañeiro valorámoslo moi positivamente e bueno, pois dentro do malo do acontecido, si é certo que entra unha compañeira, Davinia Lojo, pois que non vende nova, sino que foi unha peza fundamental na elaboración do programa electoral que leva traballando dende o primeiro día de legislatura pois neste equipo que temos conformado para o traballo do día a día, polo que agora tocalle dar este paso ao fronte, pero que xa formaba parte deste equipo de traballo. Xa hai data para a toma de posesión? Pois supoño que será no vindeiro pleno municipal agora de maio, segundo xoves, que se non me equivoco coincide 9 de maio. Bueno, como están os orzamentos de Marín? Como está a situación económica? Pois os orzamentos veñen de aprobarse no pasado mes de marzo, estiveron agora a exposición pública, polo tanto, pois xa pasaron todos os trámites que deben pasar. Para o BNG, pois son uns orzamentos insuficientes. Este ano o Partido Popular presentou uns orzamentos de pouco máis de 16 millóns de euros, 1 millón de euros máis dos orzamentos do ano pasado. Tamén é certo que 1 millón máis a conta da suba de impostos, como foi pois a suba de impostos do IBI ou da viñeta de vehículos, e que non abordan os retos socioeconómicos que Marín precisa. Dende o BNG, a valoración que facemos é negativa porque nos están incrementando áreas críticas para o desenvolvemento comunitario, nos están dotando de maior cantidade áreas tan necesarias como pode ser benestar social, non hai investimento para novas infraestructuras do Concello, ou non hai apoio á dinamización do comercio local. De feito, do total do orzamento municipal tan só hai un 0,54% que vai destinado a investimento real. Cero? Un 0,54% do total dos orzamentos só vai destinado pois a investir en novas infraestructuras ou en novas dotacións para o Concello, polo que nos parecen pois uns orzamentos moi pobres para o Concello de Marín e para poder abordar todas as necesidades que a veciñanza reclama. Imos repasando algúns dos temas ou das áreas importantes. Pexón, aprobada fai 12 anos, sí. Como está, como se está desenvolvendo e a rehabilitación e mantemento do casco urbano? Pois un Pexón paralizado, efectivamente, dende o ano 2012 que foi aprobado, continúa paralizado, continúa no caixón, sigue sin desenvolverse, ademais, o plan especial de cascos históricos necesario para a rehabilitación de boa parte do centro da vila. Nese sentido, tamén, dende o BNG, levamos xa anos reclamando a elaboración de catálogo de hórreos, que tamén afecta a nova construción en calquera das parroquias do noso Concello. Polo tanto, é necesario que 12 anos despois da aprobación do Pexón, que se doten das ferramentas necesarias para que ese Pexón funcione. Logo, por outra banda, outra das carencias, das importantes carencias que Marín tamén ten é a falta de construción de vivenda social. En Marín, pois, podemos levar uns 30 anos sin construción de nova vivenda social. O Pexón recolle tamén unha parcela nun barrio, no barrio de San Pedro, destinado a vivenda pública. Aí poderíanse construir ata unhas 54 vivendas de vivenda social, como así ben recollido, como digo, no Pexón, pero nese sentido continúa a parálise. De feito, no mes de setembro presentamos unha moción solicitando ao Goberno Municipal iniciar conversas coa Xunta de Galiza para a adquisición dun inmoble en estado de ruína que poida ser adquirido, rehabilitado e que así pois se dote por unha banda de nova vivenda e á vez
que se rehabilite e que se recupere pois, zonas degradadas coas que conta lamentablemente en moitos puntos o noso concello. O tráfico e as zonas de aparcamento, como se xestionan? Marín ten sempre certa problemática. Esa problemática, de feito, foise agravando durante os últimos anos. Primeiro pola creación de zona azul, de zona de aparcamento limitado, que eso está creando moitos problemas para a veciñanza que ten que desplazarse a Marín por temas de traballo ou por xestións que conlevan máis de 2 horas. E logo, pois, que se veñen eliminando moitísimas zonas de aparcamento, tanto pola construción do novo centro cultural como da ampliación de beirarrúas, que van eliminando sistemáticamente zonas de aparcamento e esas zonas non se están dotando pois, por outras vías. Co cal Marín está tendo un grave problema de aparcamento que obriga a moitos dos veciños pois, das parroquias da contorna do centro da vila a desplazarse a outros concellos como poden ser Bueu, como pode ser Pontevedra, onde é máis sinxelo poder aparcar, poder facer a compra, mercar no comercio local. Ao final é un problema que está sendo unha espiral e que está afectando gravemente ao comercio local. Chan industrial, como estamos? Fora do Porto, que logo lle dedicamos algo directamente ao Porto. Consideramos que hoxe en día é complicado dotar a Marín de chan industrial a maiores do Porto. Nos o que si propoñemos son a dotación de pequenos puntos onde se creen viveiros de empresas, viveiros ou incubadoras de empresas onde ali emprendedores pois, poidan montar a súa pequena empresa. O Porto e a vila, e iso, está collendo novo carácter, estáse abrindo, estáse integrando. Como valoran vostedes este concepto Porto-Vila, Vila-Porto? Aí botamos en falta maior implicación por parte do Porto. Marín, ao final, aínda que é unha vila mariñeira, vive de costas ao mar. Temos 7 kilómetros de costa que está totalmente tapiada entre o Porto, entre a Escola Naval. Marín quedou de costas ao mar. Aí sí que consideramos que sería preciso entablar negociacións, tanto a Escola Naval Militar como a Porto, para conseguir pequenas concesións de espazos onde poidamos conseguir ter terreos que vayan destinados a uso público e poder, ademais, acadar ver o mar. Bueno, hai que ter en conta que un dato para a audiencia que o Porto de Marín é o 8º con máis tráfico ferroviario de España para o servicio de mercancías, que non é un dato menor, 8º de España. E sabemos, ademais, que a cantidad de postos de traballo de economía que move o Porto de Marín é auténticamente enorme. Si consideramos que o Porto, pois, ao final, é o polígono industrial co que conta Marín, e é un dinamizador de postos de traballo tremendo. O sea, unha cousa non quitada a outra. Evidentemente, continuamos coa economía da grande ou da macroeconomía, imos á pequena economía, o pequeno comercio, as asociacións de comerciantes, a CEMAS ou Estrela de Marín, e o resto, como está e cal é a política digamos que económica que fai o Concello de apoio a este pequeno comercio, e que valoración fai vostede? Pois nos deben de negar, sí que temos un contacto directo, ademais, coas asociacións do comercio local, tanto con a CEMAS como con Estrela de Marín, e sempre na nosa senda de traballo sempre van temas relacionados coa dinamización do comercio local e a posta en valor. E aí botamos en falta moita máis implicación do goberno municipal. E que ao final, ademais, o comercio local ten un papel tremendamente importante para as vilas, que son as que crean movimento, as que crean postos de traballo directos, as que dan vida ás rúas, e Marín, desgraciadamente, está caindo nunha dinámica de peche de locais continuos, o que, por unha banda económicamente,
pois é un desastre e pola outra pois dá unha imaxe lamentable da vila. Aí deberían facer un tremendo esforzo por parte do Concello e botarlle máis cariño. Como van as obras e para cando que están previstas, creo que para 2025, o ano que ven, do Auditorio e Centro Cultural, non? Ali frente á Alameda, as obras, Sí. como van e como está este proxecto? Pois bueno, parece que agora por fin sí que van en boa marcha. Despois dos tremendos problemas que nos calificamos como desastrosos no inicio da construción, con un gasto excesivo que vai a conlevar todos estes erros, parece ser que sí, que para primeiros do ano que ven poderíamos contar xa coa ansía do Centro Cultural. Por outra banda, como tamén levamos demandado ao Goberno Municipal, esperemos que unha vez que este aberto, este dotado de contido, de programación cultural e dunha senda propia para o auditorio. E os trámites ou a iniciativa de transformar a Dársena, coñecida como Cementerio dos Barcos, non? Nunha piscina ao aire libre e unha playa urbana, que lle parece isto e que... Pois consideramos que é unha aberración. Temos unhas praias dun nivel tremendo pois a moi pouca distancia do centro. Temos Portocelo, que é a que calificamos como praia urbana. Praias, ademais, dunha calidade espectacular. O que aí demandamos é que se poña en valor o que é o antigo cemiterio de barcos e que se crea aí un museo ao aire libre. Cando falamos dun museo ao aire libre, a posta en valor do lugar, a limpeza dos fondos mariños e simplemente cuns paneis informativos onde recolla a información do marín mariñeiro e embarcacións tradicionais que se poidan observar, con iso xa se estaría poñendo en valor a zona. Dende o BNG, cando coñecemos ademais esa iniciativa de construir aí unha piscina de auga salgada, tamén fixemos unha proposta, porque como oposición constructiva, cando criticamos unha actuación, tamén queremos ofrecer unha alternativa. E neste sentido, o que planteamos é que se construa esa piscina de auga salgada pois uns metros máis adiante, pasado ademais a zona onde están as embarcacións deportivas e que quedaría a carón do paseo marítimo e das zonas de xogo de auga. Co cal consideramos que incluso sería moito máis práctico, moito máis limpo, xa que non estaría xusto diante dun pantanal de embarcacións deportivas e non habería que destruir pois o único reduto de marín mariñeiro que queda na nosa vila, tristemente. Xa que mencionou o tema de praias, como se prevé, ou, bueno, en que estado están as praias de mantemento, de limpeza, de mellora? Pois agora mesmo... estamos tocando Bran. Sí, en breve supoño que se empezarán as labores de posta a punto das praias e de limpeza. Si é certo que cando se adianta o bo tempo, pois as críticas da xente que visita as praias é que non houbera esa previsión, como pode acontecer en Semana Santa ou como pode acontecer no mes de maio. Si temos unha reivindicación para as praias de Marín moi importante, e é que se dote de medidas para accesibilidade para persoas con mobilidade reducida, que é algo que non se está cumprindo nas praias de Marín e que son moitas as persoas que demandan mellor accesibilidade para poder ir aos areais de Marín. E de rutas de sendeirismo, como andamos? Pois temos unhas rutas de sendeirismo moi bonitas, pero tamén teño que dicir, e digo porque as coñezo e porque me gusta ademais a práctica do sendeirismo, da natureza. Vivo ademais nunha parroquia do rural, polo que o contacto coa natureza é diario, constante, pero que sí tamén botamos en falta un mellor mantemento, unha mellor sinalización, que se coide moito máis todas estas rutas e así mesmo que se sigan creando. Levamos tamén moito tempo propoñendo a creación de novas rutas de sendeirismo polo río Loira, donde hai uns muiños preciosos que
que estaría, vamos, genial que se rehabilitaran, ou a senda do río Neibó tamén cunha contorna na natureza espectacular. E xa que estamos aí, as rutas que moitas pasan polas parroquias, como están de servicios as parroquias e de cuidado e de mimo? Pois hai un servizo que nos resulta hoxe en día primordial, que é o transporte público. As parroquias carecen de servizo de transporte público, que iso dificulta enormemente a veciñanza, pois o desprazamento, tanto a xente maior como a mocidade, que ao final hai que depender de vehículo privado. Esa é unha demanda que vimos recibindo dende hai moitos anos, e que hoxe en día, ademais, que pois por temas ecolóxicos, polo aumento de vehículos privados, hai un problema aí, o que temos que botar man. Unha das liñas que ten que ser primordiais é a dotación de transporte público para todas as parroquias da contorna. Saneamento, depuradora, incluso hasta depuradora de praceres, que lóxicamente afecta a parte de Marín. Pois sí, en tema de saneamento, o que sí botamos en falta é que o Concello non este buscando alternativas, ou que este buscando partidas orzamentarias para a dotación dese servizo a varios puntos de diferentes parroquias. Falta moito? Como estaría o Concello? Que dato ten de...? Pois non temos o dato, pero sí sabemos que son varios os núcleos en diferentes parroquias, tanto de saneamento como de servizo de auga. Servizo de auga especialmente, se hai varias parroquias que non contan con suministro de auga pública e evidentemente pues tampouco de saneamento. E ese sería un reto importante, xa que, bueno, que hoxe en día sigamos contando con vivendas que non teñen acceso a un servizo básico, pois non é de recibo. E o proxecto do paseo peonil entre Pontevedra e Marín, que despois será Marín-Pontevedra, pues que costas paralizou, como está eso, que había sido parte do Concello de Pontevedra, que había negociado sobre a investidura de Pedro Sánchez. Sí, efectivamente, polo que dende o BNG temos claro que seguiremos presionando para que se cumplen os acordos, entre eles pois a dotación deste paseo que se leva ademais solicitando dende hai uns 20 anos. É ademais unha nova acción para que Marín teña esa apertura ao mar que tanto necesitamos e tanto ansiamos. Centro de día, ubicado na primeira planta da Casa do Mar, conta con as 20 prazas, ampliable a 40, e centro de saúde. Entramos en política, nos quedan moi pouquiños minutos, entramos na última fase de política social. Faga un balance así máis ou menos en conxunto para ter unha idea tanto para os veciños de Marín como para os de fora. Celebramos a dotación dese novo servizo, mas sí que é preciso un servizo de residencial, non só servizo de día, sino residencial, xa que temos unha residencia que se quedou pequena hai moito tempo e moitos familiares teñen que ir a residencias de outras provincias, co que conleva. E logo en tema de sanidade, pois aí os servizos cos que conta Marín siguen sendo en precario, seguimos demandando maior dotación de persoal para o centro de saúde, está traballando baixo mínimos, seguimos cunha lista de espera que pode ir a 2 semanas para unha simple consulta médica, polo que esa batalla seguiremos dándola. As instalacións dos centros? Ou do centro de saúde neste caso? A do centro de saúde de Marín é unha instalación nova, pero o problema é o servizo que presta. De nada vale, evidentemente, é de agradecer ter un centro de saúde en boas condicións, un centro de saúde novo, pero se non ten os servizos que son necesarios para a veciñanza, pois de nada vale. E logo o centro de saúde de Seixo, onde si hai queixas por mal estado, por goteiras, por frío, por humidades,
que deberían ser atendidas, xa que non é de recibo pois, ter os seus traballadores nesas condicións, nin a xente enferma que vai a un centro de saúde con eses problemas. Pois, señora Santos, ten un minutiño para rematar co que vostede queira. Remarcar algo do que dixo ou algo do que non lle preguntei. Pois simplemente dar as grazas unha vez máis á veciñanza de Marín por confiar en nós, por trasladarnos o seu apoio e dicir que dende o BNG seguiremos traballando de xeito constructivo, de xeito responsable para seguir solicitando todas as melloras que a veciñanza nos traslade pois para acadar unha calidade de vida óptima como os marinenses e as marinenses precisan. Foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión. Moi boa noite e moita sorte. Boa noite, moitísimas grazas polo convite. Pois isto foi todo o que nos deu de si esta edición con Lucía Santos, portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Marín, con Inés Monteagudo, portavoz do Partido Popular no Concello de Muros e coalcalde de Sanxenxo, con Telmo Martín. A semana que ven máis e mellor se é posible. Moitas gracias por seguirnos, por estar aí. Saúdos e moi boa noite. Programa ofrecido por Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es.